O Concello de Oleiros advirte a veciñanza dunha posible estafa. Mirade para aí porque moitos veciños de Iñás alertaron de que estaban a recibir chamadas dun home que quería concertar unha cita para pasarse polos seus domicilios a analizar a calidade da auga. Pois nin o propio Concello nin a empresa municipal de augas de Oleiros teñen nada que ver con estas chamadas, nin tampouco están facendo ningún tipo de análises, co que sospeitan que se pode tratar ou dun calote ou dunha maneira de acceder ás casas dos veciños para cometer algún tipo de delito. Así que moito ollo. Moito coidadiño, 7:28 da tarde, xa nos gustaría non ter que dar este tipo de novas, pero unha vez máis temos que falar dun roubo nunha vivenda que sen dúbida deixou co corazón nun puño a un veciño de Betanzos. Mirad este titular porque detido un veciño de Betanzos cando tentaba entrar nunha casa de madrugada. Mirad o que pasou, eran as 4:30, case nada da mañá, 4:30, e un veciño de Betanzos estaba tranquilamente na súa casa cando escoitou na casa que ten o carón, que tamén é da súa propiedade, está deshabitada, pero está o seu carón e é da súa propiedade, escoitou ruídos na planta baixa. 4:30 da mañá, menos mal que se enterou porque Rocío inmediatamente chamou a policía local, ali se plantaron os axentes de madrugada e ollo que o presunto ladrón estaba nas inmediacións desa vivenda. Bueno, era un ladrón xa coñecido, vello coñecido, tanto da veciñanza como das autoridades. A policía di que é un auténtico profesional do roubo porque leva todo tipo de ferramentas para poder forzar portas e ventás das casas e que leva dende os 18 anos cometendo roubos. Ademais, os axentes sospeitan que pode ser tamén o autor de algúns roubos que se acometeron pois nas semanas pasadas, mismamente un que pasou a semana pasada. Bueno, que nos di a policía a todos os veciños, que nos protexamos, que poñamos, se podemos, cámaras de seguridade na nosa casa e tamén a poder ser algunha alarma. Novo intento de asalto a unha vivenda, nesta ocasión en Betanzos, na zona do Piñeiro. O dono desta casa que vive na vivenda do lado escoitou no exterior uns ruídos estranos e decidiu chamar a policía local. A madrugada do mércores recibides unha chamada deste veciño e que foi o que vos dixo? Simplemente nos comunicou que había un individuo que estaba forzando a porta dunha casa anexa a deles, que é da súa pertenza tamén. Por lo tanto, unha patrulla do servicio nocturno desplazouse ao lugar e efectivamente encontrouse con esta persona. Cara ás 4:30 da madrugada do mércores, a policía local detía ao presunto atracador, un home de 50 anos, veciño de Betanzos, que ademais portaba consigo varias ferramentas para poder perpetrar o asalto. Incluso un equipo de soldadura para poder soldar, abrir algún tipo de reixa que houbero. Unha persoa que empezou, digamos, con 18 anos a delinquir aproximadamente. O presunto atracador é ben coñecido pola veciñanza da zona. De feito, varios veciños e veciñas relacionano con outros roubos, o último perpetrado tamén a semana pasada. Quedeme bravo porque aquí de momento non hai, excepto un paisano que me veía abaixo. Que xa non é a primeira vez que rouba. Non, a verdad que non. E atopache algunha vez? Casualmente aquí abaixo. Bueno, ahora xa se encarga a Policía Judicial, que é precisamente a encargada deste tipo de investigacións, non? Sentides vos seguros así? Bueno, pois nin si nin non, porque hoxe pasou ya este e mañán pasei a ti. Que teño que decir que aquí en Betanzos, Concello de Betanzos, hai moi pouquiño roubo, sobre todo a nivel de vivendas. Recomendacións, pois as de sempre, o sea, que teñan unhas boas pechaduras na porta, que se pode ser que teñen que contraten un sistema de alarma con cámaras incluídas en lugares que sean un pouquiño sensibles para entrar, como pode ser un baixo, pois que incluso poñen algún tipo de verxa ou algún tipo de contra para dar máis protección.